Haberá inspección técnica de vehículos lixeiros, incluídos agrícolas, os días do 8 ao 13 e o 15 de novembro. A inspección será en horario de 9 da mañá a 1:30 da tarde e de 3:30 a 6, excepto o último día, no que o horario será de 9 a 1:30. O lugar, como é habitual, a parte traseira da estación de autobuses. Pódese pedir cita directamente ou ben a través do 881 92 0981. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos, cafés, chocolates, capuchinos, zumos naturais, acompañados de churros, croissants, magdalenas, bizcoito e toda clase de bollería. Todos os días unha ampla carta: calamares, pulpo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións, reunións, comidas familiares e todo tipo de eventos. Asador Parrillada Río Liñares.